días a todos. Unha breve intervención para decirles que, en primeiro lugar, temos que disculpar a presencia de un compañero da corporación, un concejal que está ingresado despois de sufrir unha enfermedade este mércoles, o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, señor Rodríguez, que, bueno, estou visitando antes e que dixo que estaba que de corazón estaría aquí con despois desto, é un día moi importante para nós, que vamos a nombrar fillo predilecto a unha persona desconocida este concello, e por a miña parte, de momento, tampouco vou a extenderme moito máis, para que neste caso teña xo que sí o que se encargue de lembrar ao noso amigo e veciño José Rodríguez Varela. Perdón, primeiro, ao señor secretario, que deseamos. ao acordo da acta da sesión celebrada el día 12 de novembro de 2012. O Antonio Lorenzo Paralleira, secretario xeral do Concello de Monte, certifico que, examinados os datos forantes de escrutinio sobre o cargo, o pleno desta corporación municipal, na súa sesión ordinaria de data 12 de novembro de 2002, adoptou por unanimidade, entre outros, os seguintes acordos. Punto 2. Nomeamento de fillo predilecto do cuadro de don José Rodríguez Varela. Seguidamente dase conta polo señor alcalde do expediente incoado para o nomeamento se procede de don José Rodríguez Varela como fillo predilecto do municipio a título póstumo. Así, con data 11 de outubro de 2010, registro de encargo en 42 de comité de 12 de outubro, por don Xulio Xir Ramírez, na súa condición de vicepresidente do Centro Cultural don José Domínguez Vizán, presenta a súa oportuna iniciativa para o devandito nomeamento, con base todo elo aos méritos acadados ao ser o creador e principal impulsor do Belén electrónico de Monte. Posteriormente, con data 11 de novembro de 2002, pola comisión designada ao efecto e integrada por os representantes dos distintos grupos políticos da corporación, acórdase por posibilidade de elevar ao pleno a proposta favorable do seu nomeamento. Por tanto, debe recoñecerse o seu labor ao fronte do Belén electrónico de Monte e a súa relevante contribución para dar a coñecer este municipio. Aberto o turno de intervencións, o señor Vilarrocha, o que é do Grupo Popular, reitera o seu voto favorable a esta iniciativa, xa que a valía profesional e humana desta persoa o fan merecedor deste reconhecimento. Hai que destacar neste senso a súa gran aportación nese labor de dar a coñecer o municipio. O señor Rodríguez, concello do Grupo Municipal de Menega, manifesta que suscribe todo o manifestado polo concello do Grupo Popular. Finalmente, visto o disposto no Regulamento Municipal de Honras e Distincións, o pleno da corporación, en votación ordinaria por unanimidade, nota. Primeiro, nomeamento de don José Rodríguez Varela como fillo predilecto do municipio a título póstumo, por o seu labor como creador e principal valedor do Belén electrónico de Monte, contribuindo así do xeito relevante para coñecer este municipio. Punto 2. Comunicar esta acordo á súa familia para a posterior citación desta ao acto público e solemne de entrega do diploma e placa acreditativo desta reconhecimento. Señor alcalde de Begonte, señoras e señores concelleiros e concelleiras de Begonte, señoras e señores, amigos todos. É para mí unha honra falar neste acto, neste lugar, no nome dos amigos de Varela, do Centro Cultural José Domínguez Vizán, sobre o home que durante 37 anos ofreceu a Begonte e ao mundo o noso fermoso, inocente e simbólico Belén electrónico. Tense dito en innumerables ocasións que o Belén naceu a finais de 1972 cando don José e Joselín, José Domínguez Vizán e José Rodríguez Varela, acudiron á Coruña ao Centro de Formación Profesional Acelerada, pois sabían que había un Belén articulado e o párroco begontino quería, novo San Francisco de Asís, que os seus feligreses tivesen un lugar onde atoparse, un expresivo Nadal,
onde se reflectise a vida das xentes das nosas aldeas, esa vida que se vai perdendo porque a modernidade nos vai conquistando e moitos aspectos vanse transformando e a vida das aldeas de outrora pouco se parece á vida actual. Aquel decembro de 1972, Begonte tivo o seu primeiro Belén electrónico, porque don José tiña un entusiasmo que superaba todas as barreiras e Varela tiña un tesón, unha maña e unha arte que conseguía todo o que se propuxese. Xa naquel primeiro ano teñenme confesado os dous, o Belén de Begonte superou o modelo e chamouse Belén electrónico e entrou na vida de todos nós e entrou na historia. Desde que eu me vencellei o Belén e entrei no círculo de amizade, casi poido decir que entrei na familia dos dous promotores alo por 1974 e pois 36 anos, o Belén foi medrando, evoluindo, afianzándose polo impulso de don José, pola constancia de Varela, pola comprensión e apoio de Pilar, chegando a ser unha institución estimada, de xeito que cando hoxe se fala do Belén, moitos recoñecen ter vido hai anos de novos ou de pequenos, cos pais ou cos avós, e agora siguen vindo con fillos ou con netos. E mesmo xente que aínda non veu, confesan como disculpándose por non coñecer físicamente aquelo de que tantas veces teñen oído falar. Neste tempo morreu don José, moi novo, moi cedo, e deixounos orfos. Pero tivemos a sorte de que quedou seu irmán Jesús, que acolleu a herdanza do fundador coa fe firme dun firme crente, coa devoción e entrega dun albacea honrado, co entusiasmo do que sabe o que esta iniciativa significa e dos froitos que para todo Begonte se están obtendo con este labor. Tivemos outras perdas sensibles e todos os begontinos lembrades o agarimo que en todos nos despertaba especer, toda alegría, toda ilusión e todo entusiasmo. Varela era a pedra angular do Belén. Os begontinos chamaban desde Joselín. O Belén existía ata agora porque existía Varela. Hai uns días fumo ao Instituto Politécnico, onde Varela daba clase para invitar persoalmente a profesora Ramos, a directora para este acte, e os profesores. E mentras nos presentábamos mutuamente, indicoume que naturalmente estaría hoxe aquí non só ela, senón compañeiros do noso común amigo, sinalando e que para nós Varela era. Aquí emocionouse e non rematou a frase. Pero para mí foi perfectamente claro, porque tamén para todos nós Varela era todo o que non sabemos decir, porque é demasiado complexo, grande, entrañable, querido, como para poder resumilo nunha frase, nun repente. Varela naceu en Begonte e seguiu vivindo en Begonte toda a vida, ainda que físicamente tivese formado unha entrañable familia na rúa Lucense do pintor Corredoira. Tiña en Begonte moito máis que unha vivenda de fin de semana a que acudía coa menor das disculpas para cultivar un orceiro, para traballar nunha finca, para cuidar da facenda, para ver a familia. Pero sobre todo en Begonte tiña o Belén que ou facía in situ, ás veces, no local do Centro Cultural, pero a maioría das veces o Belén nacía no seu piso en Lugo, en Pintor Corredoira, onde as diversas pezas iban tomando forma, collendo vida, coa infinita paciencia de Varela, coa infinita comprensión de Pilar, para logo asombrarnos a todos. Varela é un home tranquilo, infundía tranquilidade, daba paz, era un home traballador, infatigable, entregado en todas as cousas que afrontaba. Era un home modesto, que gustaba de pasar desapercibido, que se colocaba sempre nos últimos lugares, para que ninguén se fixera nel, que no posible escapaba das cámaras e dos micrófonos, que cando lle demos o nome de Museo Rodríguez Varela, o Museo do Belén, deixounos facer, pero nunca nos deu vía libre para que colocáramos un letreiro que o acreditase. Esta tarde, por fin, imos colocar ese letreiro
Para nós é un pouco tarde, pero por fin podemos facer xusticia, ainda que seguro Varela se vai ruborizar ao contemplarnos. Os anos foron pasando e Varela dedicaba anacos importantes da súa vida ao Belén e a outros belenes. E aí están os da Asociación de Belenistas de Lugo e Caixa Galicia e o da Catedral de Lugo. Pero o de Begonte era como unha prolongación do seu corpo, da súa vida, porque parte da súa vida íanola entregando cada edición do Belén, silenciosamente, quitándose importancia, afirmando que calquera sería capaz de facer o que el facía, agradecéndonos aos demais o afecto que lle demostrábamos. O paso dos anos dentro da familia do Belén, Varela e a súa familia foi entrando nas nosas vidas, pola súa humanidade, pola súa sinxeleza, establecendo lazos afectivos tan difíciles de explicar como o que a personalidade de Varela significaba para as xentes, para os seus compañeiros do instituto onde traballaba, para a xente do Belén, para a familia Domínguez Guizán, para todos os maiores e os rapaces que teñen traballado e traballan no Belén, para os que de corazón formamos parte desta obra senlleira. Varela era quen é capaz de decirlo en concreto cando non hai palabras abondas para resumirlo. Non é unha cuestión matemática. Varela e Pilar son moito máis que dous, e se xuntamos os dous fillos son moito máis que 4, e a familia Varela en este acto recibe o maior homenaxe que un pobo pode facer a un dos seus. Estará por sempre connosco como xente de ben, irmán, xente de noso, hoxe e sempre. Para o Belén de Begonte é un día moi importante, no que comeza a primeira temporada sin Varela, sin o Varela físico, que a súa forza e a presencia está connosco, e o Belén que hoxe inauguramos é o mesmo que el nos deu o ano pasado, que permanece intocado este ano como homenaxe a súa memoria. Señor alcalde, señoras concelleiras e señores concelleiros, honrando a José Rodríguez Varela, honranos a todos nós, a todos os que temos alguna relación de amizade co Belén electrónico, a todos os recontinos. Declarar a unha persoa fillo predilecto dun concello é o maior homenaxe posible a unha persoa que fixo méritos importantes na honra do povo que o viu nacer. E acordar por unanimidade esta distinción honra a todos os que forman parte do Concello de Begonte, xa que unha distinción así é doblemente valiosa canto todas as forzas políticas se ponen de acordo nunha decisión unánime. Para o Belén de Begonte, esta distinción o noso creador Varela é un galardón que acollemos como propio, que nos anima para continuar o traballo de Varela e para seguir logrando conseguir que cada ano Begonte, a través deste Belén e das actividades que o acompañan, sexa capital do Nadal en Galicia. Eu, nesta laudatio, tiña que haber falado exclusivamente de Varela. E dixen algo, pouco, pero todos vos sabedes que para todos nós Varela era.
familia falará José Luis Marcante. Pouco hai que decir despois do que dixo pouco ou casi nada. Evidentemente o recordo é a historia de cada persona. A historia de Varela, o recordo de Varela e Begonte. Decía eu, de forma eufemística, que viña a terra prometida. Decía con moita suidade. Todo o demais dixo Xulio, pouco máis hai que dicir. E, por lo tanto, en nome da súa familia, de toda, especialmente da súa muller Pilar, da Sofía e de Josiña, pois agradecer á Corporación de Begonte, onde ele naceu, por ele seguirá vivindo no recordo de todos nós. Moitas gracias a todos. Compañeros de corporación, autoridades presentes, alcalde de Abadín, alcalde de Guitiriz, representante teniente alcalde de Granada, representante del Concello de Lugo, vecinos de Begonte, benvidos todos este acto de homenaxe a un veciño distinguido que o Concello de Begonte ha cumprido por lo que camiñar a hora de honrar a aquelas persoas que teñen comportamentos especiais que prestan ao noso Concello e ás súas xentes servicios importantes e levan por o mundo adiante o nome dunha terra que se ve honrada o seu traballo resultante. É para mí unha honra que se nomee o primeiro fillo predilecto deste Concello neste período no que me corresponde presidir o excelentísimo Concello de Begonte. A fronte de unha corporación municipal aquí presente, na que só falta por imperativos de saúde o concelleiro Xosé Manuel Rodríguez do Bloque Nacionalista Galego, o que desexamos unha planta de recuperación. Digo que é unha honra que neste tempo pudésemos chegar ao acordo por unanimidade para declarar fillo predilecto deste Concello a título póstumo a José Rodríguez Varela, o que todos conocíamos por Joselín ou Varela, o que todos estimábamos por ser un magnífico veciño, unha excelente persoa e o que todos admirábamos porque gracias a él Begonte leva moitos anos centrando milleiros de olladas de toda Galicia e de máis salud, que aprecian en Begonte unha inmensa arte volcada nun Belén que provoca os máis fondos sentimentos. O Concello de Begonte tiña xa un regulamento de honras e distincións redactado e aprobado co fin de dispoñer dun instrumento axeitado para que o Concello pleno pudese dar caña a iniciativas de facer justicia cos begontinos que prestan servicios especiales. Ou os senser de Begonte fan que este Concello sexa máis grande, conhecido e estimado. A primeira destas descripcións acordamos concederle a Varela e aproveito para agradecer a todos e cada un dos membros da Corporación Municipal a sensibilidade demostrada ou acordar por unanimidade este nomento de fillo predilecto. Ben quixéramos que este reconocimiento se tivese feito en vida, un Varela vivo. Un Varela tímido recibindo esta distinción, querendo que rematase rápido esta ceremonia na súa honra. Pero non puido ser porque a morte traidora ataca en pavisos sin ter en conta a idade e a necesidade que as familias ou os povos teñen das persoas. E ainda que todos tiñamos en mente a Varela como merecedor dunha descripción así, pensábamos que quedaba moi pequeno, que poderíamos plantear con tranquilidade este momento, porque tiña por diante unha vida fructífera longa, e poderíamos disfrutar moitos anos do seu traballo e da súa amizade. Como non foi así, o Concello de Begonte quixo remediar esta carencia de xeito póstumo declarando a Varela, a Joselín, o primeiro fillo predilecto do Concello. E xa que non podemos facerlle as testemunhas do noso garín de reconocemento, reciben esta distinción a súa viúva Pilar, os seus fillos Pilarita e Josino e o resto da familia Varela. E a todos acepta esta distinción como en calquera familia exemplar repercute o que lle acontece a cada un dos seus. Desde hai 38 anos, Begonte é diferente, porque foi en 1972 cando don José Domingo Ruizizán soñou con algo especial para os nosos nadais e quixo inventar un bebé. E o inventor era ser Varela, e entre os dous formaron un tan poderoso que sacaron adiante e que na actualidade é un dos primeiros,
quizás o primeiro signo de identidade do concello. E por donde vayamos mencionando a Begonte, sempre imos a topar que en lembre que aquí temos un magnífico Belén electrónico, o que peregrinan cada Nadal milleiros de persoas. E en relación co Belén, e por riba de calquera outra consideración, o Concello de Begonte só lle cabe prestar o apoio dentro das súas posibilidades e contribuir á súa difusión e protección. Porque, efectivamente, cando naceu o Belén, era un fermoso símbolo religioso. E por eso, para todos os que somos crentes, xa é unha perfección dunha iniciativa. Pero a pouco, ese noso Belén foi cobrando outras dimensións que a todos nos afectan. Unha dimensión social, outra cultural, resulta ser un atractivo turístico e, en base a todas estas dimensións, ten a ser tamén un elemento de promoción económica, un faro e sinal de identidade. O Belén é xa algo imprescindible para o Belén. O creador deste Belén, Xosé David de Varela, está honrando aquí como o Belén o está honrando a Cotillo, especialmente neste primeiro ano sin él, no que os organizadores o deixaron exactamente igual que ele o deixou como unha lembranza, como unha testemunha e como un reconocimiento. No nome do Concello de Begonte, quero deixar constancia do agradecemento ao noso asociado e a súa familia por o importante traballo desenvolvido, por legarnos unha herdanza tan importante que agora todos temos que apoiar e manter. Por iso, a familia Varela vai ter desde hoxe un documento que acredita que todos os begontinos representados polo seu Concello democráticamente elegido consideran a Joselín un begontino distinguido, un primum inter pares, un primeiro entre os seus iguais, begontino de honra. Hoxe para Begonte é un día grande, por honrar a un dos seus fillos máis destacados. Hoxe, para a familia Varela, será un día inesquecible, porque recibe o noso raíño, a nosa admiración e o noso agradecemento. Remato dando as gracias de novo a todos os membros da Corporación Municipal por facer posible esta homenaxe. Gracias a todos os presentes por acompañar neste importante ocasión. Gracias a todos os vecinos de Begonte por a súa comprensión a espalda. E desexando que todos os presentes sentados que todos os begontinos sentan a mesma satisfacción que o Concello sempre por facer justicia con un begontino tan especial como foi o José Rodríguez Varela. Gracias. Gracias a todos por a súa asistencia e xa podemos levantar a sesión como se tratara de un año. Moitas gracias. Que la gracia y la paz de parte de Dios nuestro Padre y de Jesucristo el Señor estén con todos nosotros. Quiero cantar aleluya, Señor. Quiero cantar aleluya, Señor. Quiero cantar aleluya, Señor. Y llevar con en mi corazón. Quiero
hoxe é a temporada número 39 xa, 39 do Belén electrónico de Begonte. E precisamente esta mañá na Casa de Cultura de Begonte celebramos unha ceremonia singular de amizade e de lembranza a José Rodríguez Varela, que foi o creador do Belén, que nos deixou prematuramente, sempre prematuramente, que nos deixou moi cedo a primeiros de xullo do presente ano. O Concello de Begonte, consciente do papel do Belén e do seu creador na vida de toda esta comarca, nomeou o seu parreiro fillo predilecto a José Rodríguez Varela. Estamos na continuación deses actos do comezo da temporada número 39 e agora precisamente vai ser pronunciado o pregón oficial do Nadal en Begonte, que dura prácticamente 2 meses, desde primeiro de decembro hasta remate de xaneiro, acreditando que esta é unha comarca, un pobo que sabe vivir o espírito do Nadal, pois provocado de forma especial porque fai 38 anos Don José, o crego, recordado crego de Begonte, e Varela acudiron á Coruña a ver como funcionaba un modesto Belén e quixeron facer algo especial aquí en Begonte. Procuramos sempre que o pregoeiro se vexa arroupado por unha parte por os presentes e por outro por unha coral que lle sexa cercana. En este caso, creo que sí que o conseguimos porque o pregoeiro ten acompañando, arroupando a coral Xermolos de Guitiriz, concello ao que pertence, e hai unha nutrida representación do concello de Guitiriz, das terras de Guitiriz, e especialmente tamén do Uriz, lugar onde el naceu. O pregoneiro desta temporada número 39 do Belén de Begonte é Segundo Pérez López, crego, foi director do Instituto Teolóxico de Santiago, sigue sendo profesor e presidente da Academia de San José do Trasureto de un home do Uriz, un home da Iglesia que naceu no Uriz, e o Uriz volveu para ser pastor de todas as xentes máis cercanas. Temos que agradecer a presencia de todos vós neste acto, pero sobre todo das xentes que aquí presentes que teñen representación e, polo tanto, elas simbolizan que hai moita máis xente detrás. Pois está a alcaldesa de Guitiriz, que agradecemos a súa presencia, os alcaldes da Pastoriza e de Abadín, representante de Caixa Galicia e membros, alcalde e membros do goberno municipal do Concello de Begonte. A todos gracias, a vos gracias, e agora xa o comenzo oficial do Nadal de Begonte, deste longo e fructífero Nadal de Begonte a cargo de Segundo Pérez López. Ilustrísimas autoridades, veciños de Begonte, amigas e amigos todos. En primeiro lugar, o meu saúde agradecido a don Xesús Domínguez Guizán, cura desta parroquia, e a Xulio Xiz pola súa amable presentación, por terme convidado a este acto tan entrañable como é a inauguración anual despois de tantos anos desa obra de arte e fe que é o Belén de Begonte. O meu agradecemento é dobre, xa que por unha parte síntome honrado de ser o continuador de tantas persoas de gran categoría que teñen pronunciado este premio, e ven a ser como testemunha actual dunha tradición milenaria, precisamente nun intercultural no que non está de moda o facer pública confesión de fe católica. Este Belén ven a levantar acta de que a fe cristiana, presentada de forma intelixible e palpable, sigue chegando ao corazón do noso povo. Isto merece o noso agradecemento e a honoraboa máis cordial aos seus creadores e promotores. Dos seus creadores quixera decir unha palabra que chegase tanto á razón como ao corazón de cada un dos presentes. Palabra que quixera converter en oración e loanza a Deus por ternos feita todos o gran agasallo desas vidas tan fecundas que o decir da nosa fe serve-nos de apoio dende a outra ribeira, pois pola comunión dos santos fanse presentes nas nosas vidas como irmáns que son. Don Xosé Domínguez Guizán
e don Xosé Rodríguez Varela. Ambos os dous foron seducidos pola beleza da encarnación do Fillo de Deus e os sentimentos da xente desta Galicia da Terra Chá, que dende sempre no Nadal expresou os mellores desexos de amor e entrega, e tamén unha certa reivindicación dos nosos traballos e oficios caracterizados con tanto tino nas figuras deste Belén que un ano máis nos vai abrir as súas portas. A don Xosé Rodríguez Varela, o seguinte, só o coñecín de pasada e puiden apreciar a súa humildade franciscana ao mostrar con xinxeleza a súa obra artística. Dice que a primeira representación do Belén foi a que fixo San Francisco de Asís en Grecio coa xente do povo. Ían cos traxes daquel tempo daquela terra. A idea deulle a San Francisco da súa viaxe a Belén durante a primeira cruzada no ano 1219, donde coñecera a gruta de Belén onde o neno Xesús tiña nacido, e di que el meditou fondamente ante tal acontecemento. Por iso hoxe, como a onte mañá, o boi, a mule e as ovelliñas, e o recendo dos campos e da corte, e os bichiños pequenos e a arrás, ollando e cantando ao lonxe, rebentan de gozo e adoran ao Rei e Señor. Por iso hoxe sempre, todos, contemplando agudo misterio divino, recostado en pesebre, vemos que tal e como nos contara e adoramos ao noso Señor. E todos, vos e eu, que recibimos a palabra de vida en Belén, que importa ser agora pesebre ou ovella, pastor ou rei mago do Oriente? Que importan os golpes de espiñas da vida e a oscuridade dos sufrimentos que podrecen e esmorecen os ollos? A palabra de Deus está entre nós, e nace en ti baixo tua lei e pecado. Agora que a memoria agradecida se detén neste Belén de Begonte, onde floreceu aquel que sendo Deus fíxose pobre e achegada a nós, onde os xinxelos souberon que a súa historia estaba ponta en tenrura, e que a noite tiña estrelas e o silencio melodía. Eu quero ser un deses pastores que se quentan no lume mentres ferro boto o caldo, que será comida compartida como a tantos dos nosos homes e mulleres desta terra chaluesa. Escoitar que un anxo anuncia o milagre de que o río da violencia faise mar con praias de paz e ledicia, porque un soplo de eternidade viste de primavera e de cor a historia mergulhada e fría. Ou ser un paxe deses que levan da renda ao camelo dos reis, facendo o camiño que deixa un ronsel de luz iluminada e cambia o ouro, o incenso e a mirra por un sorriso inocente, por unha palabra de vida, por uns ollos que acenden de esperanza aos países dos nosos sonhos e dos nosos desexos. Aquí, onde Begonte escenario do milagre do Nadal, onde as figuras desta hora de arte e amor asómanos ao milagre incomparable de ver a Deus no berce, desexos que unha estrela naza en cada corazón, que unha ollada limpa e fraterna ilumine con novos resplandores esta terra chá, por onde camiñan María e Xosé co neno. Moitas gracias. Pensaba bien hoxe, pero tuvo que me daron as outras. No, Bueno, vaise proceder a descubrir a placa que dá o nome de José Rodríguez Varela ao Museo de Belén. Verdadeiramente, este nome está posto fai anos, non sei canto, 4 ou 5 anos, todos sabíamos que se chamaba Museo José Rodríguez Varela. Pero a prudencia de Varela, máis que prudencia, decir, a súa modestia, nunca nos permitiu que lle puxéramos unha placa que o identificase como tal. Ahora, por desgracia, non temos que pedirlle permiso e colocamos a placa porque sí, porque o merece, e nós temos todo o dereito a facelo e o deber de facelo. Van, en primeiro lugar, vai falar Xosé Manuel Carballo, amigo de todos, home que ten moito que decir, e vai facer unha, non sei se chamar oración, pero seguro que sí, unha oración en relación co noso letrado José Rodríguez Varela. así como me voy. Sí.
Ben, boas noites a todos e a todas. Traigo escrito que vou dicir, pero permitideme unha introdución non escrita. Por suposto, sodes suficientemente intelixentes para no tempo que eu vai lendo ir collendo as claves, pero por si acaso para facilitar, o que vou ler ten unha pizquiña de humor, unha non pequena dose de crítica e uns 350 gramos de tenrura. Un chisquiño de humor porque, mirade, sin humor vamos mal. Humor ten algo que ver con húmedo, e sin humor secamos e entón facémonos intolerantes. Comezarei facendo uso dunha parábola de autoría de Xulio Xiz. Fago unha pausa. Cando pola mañá escoitei a Xulio na Casa da Cultura, cando escoitei a Valcarce, cando escoitei ao señor alcalde, sentín un pouco esa sensación que a veces teño observado nos pequenos. Xa me pisaron esta idea, e estoutra, e estoutra, e estoutra. Pero logo dixen, que ben, que coincidamos, porque entonces é que estamos reforzando o que di cada un, o que pensan todos. Porque estou vendo con moi bons ollos e colaborando con moito gusto neste acto de descubrimento e de deixar ao descoberto para o futuro a placa que logo veremos e que reza Museo José Rodríguez Varela. Sei que estamos facendo algo contra a súa expresa vontade, xa nos lo dixo Xulio pola mañá e repetiu-no agora. Pero teño a convicción de que é de xusticia que o fagamos despois do seu pasamento, xa que non foi posible facelo durante a súa vida, porque ele o impediu ao longo dos anos que xa ten de asistencia a este museo. Gozo neste acto e tamén teño que agradecer ese gozo á invitación que me fixo Xulio Xiz e ás ideas que me deu para este discursiño. Xulio Xiz, este como un amigo que ten o raro don da ubicuidade, pois non só é capaz de estar permanentemente en varios sitios ao mesmo tempo, senón tamén de facer varias cousas á vez e de poñer en todas elas alma, vida e corazón. Non te poñes colorado, que todos sabemos que é así. Ben sei que non estou descubrindo nada que non sou. Ben sei que non faltará quen diga ou pense. É máis pensar, quizáis non, porque hai moitos que din, pero non pensan, sobre todo cando cobran por dicir, coa condición de non pensar. Pode haber alguén, bueno, como decía aquel anuncio, lembrades, déjenos pensar por usted. Dicía, ou quería dicir, que ante a noticia do descubrimento desta placa non faltará alguén que diga é que máis me ten a min que haxa ou non haxa un museo do Belén. En que me beneficia que haxa ou non haxa un Belén en Begonte? O que importa é que haxa vos camiños. Yo teño dito, señor alcalde. Os que así pensan ou reproducen o que outros pensan por eles son da calaña dos que non caen na conta de que se ven a cultura por si soa non fai camiños. O que si fai é que estes sexan máis amplos e nos acheguen mellor ás portas dos veciños. Que pena, e que desgracia que haxa homes e mulleres que de tanto disimularon os sentimentos baixo capa de seren moi realistas, acaban perdendo de vez os sentimentos e a utopía e acaban na infelicidade de viviren ensumidos na friaxe do puro materialismo. Xa pasei da mitad, logo va. Certo que esta placa que se vai descubrir, mirada con eses ollos de friaxe, non sería máis que unha placa fermosa, pero fría. En cambio, vista cos ollos do corazón, é recoñecemento merecido, gratitude perdurable, lembranza agarimosa, memoria para a historia de xeracións vindeiras, e antes a que serve de entrada a un reencontro vivo con Varela. Reencontro vivo, sí, porque se no ceo Varela segue vivo en espírito e vida inmortais, aquí vive na materia da que el mesmo foi espírito que lle deu vida. Onte, a caídiña da tarde, viñen dar unha volta por este museo para sentilo antes de poñerme a falar del, que as palabras sen sentimento son cascas baleiras de contido. Puiden sorprenderme no pouco tempo que estiven de que algúns obxectos moveranse de sitio por si mesmos mentre eu lles daba a espalda, logo teñen vida. Don Jesús o cura
Foime ensinando e explicando co corazón na man as figuras e casas deste museo, as feitas por Varela para este Belén de Begonte nos seus primeiros tempos, aló polo 1900 e pouco, e as feitas polo mesmo Varela para o Belén da Caixa Galicia en Lugo. Cando xa estábamos para sair do local, non desta porta, sino da anterior, volvín a sorprenderme coa súpeta voz dunha muller que me falaba de un dos cadros pendurados nas paredes por teren sido gañadores de concursos de pintura de outros anos. Díxome aquela dama: non te vayas en que o señor cura che diga cales foron as casiñas de pedra que el mesmo paredou. E sen volver a cabeza, seguindo cara afora con paso máis apurados, retrucou o cura Jesús: bo, cala a boca, iso non ten ninguna importancia. E eu reafirmeime no que xa sabía, que ele e máis Varela tiveron que pasar moitas horas xuntos para aprenderen tan ben os dous as mesmas leccións. As pezas deste museo non están, como en algúns outros que eu sei, amontoadas, nin retiradas, nin almacenadas, nin sequera xubiladas. Non. Están cada unha no seu sitio, cumprindo coa súa misión como os maxestosos gardas do Pazo de Herodes, para seren testemunhas vivas de horas e horas de esperanza e de ilusión. Testemunhas, en definitiva, dunha perenne Navidade. Conservadas cheos de facenda, veciños e veciñas de Begonte, que, como moi ben lembrou o voso alcalde pola mañá, no seu nome de toda a corporación municipal, nelas tamén está a vosa identidade. Grazas, Joselín, así che chamaban en Begonte, e en Begonte estamos. Porque máis progresista que a ti non o coñecín, e iso sen necesidade de teres que avergoñarte nin renunciar ás túas crenzas, nin ás túas e nosas raíces humanas e cristianas. Infinitas grazas, amigo, por seres hoxe tamén a cereixa que tirou por nós, graciñas de todo corazón, por facer este humildosa cereixiña ao servizo do sempiterno amigo que baixou dos ceos para plantar tenda e facer casa na nosa aldea e ser cereixeira rebordante de froitos de amizade, de tenrura e santidade. Amigo Xosé Rodríguez Varela, ben sei que nos escoitas. Remato, e non é sen tempo que xa hai un pouquiño que estou notando que me tiras pola chaqueta. Ti sobrevives na memoria agarimosa de Pilar e dos teus fillos, dos vosos fillos, no recoñecemento como fillo predilecto deste teu concello de Begonte, que honrándote a ti, honrase a si mesmo e a todos cantos te queremos. Sigues vivindo no corazón dos teus moitos amigos, neste Belén, co seu museo, e sobre todo no colo tenro e agarimoso dun Deus Pai, fonte da vida, que non consente que morran de todos os seus fillos e que nos deu por irmán maior ao primoxénito. A bofé, és moi afortunado, Joselín, pero aínda non tanto como tes merecido. Bueno, e ora, Pilar, acompañada polo alcalde e polo párroco, descubren a placa que dá nome ao museo. No pendello que hai xunto o camiño, hoxe ás 12 da noite naceu un meniño pequeniño que parece do ceo caeu. Un meniño pequeniño que parece do ceo caeu. Entre o mazo de dous animales, pois o pobre cubertas non ten, ni señales de pañales pra tapalo do frío se ven, ni señales de pañales pra tapalo do frío se ven. Levarelle logo este mantelo, aunque a fella súa falla me fai, e un roxelo de bo pelo pra que faga
neno máis guapo que eu vi, e a cabrita máis bonita que pra el no cortello escollí, e a cabrita máis bonita que pra el no cortello escollí. O carabuxiño chega de presto, viño vixiño, porque xa espera o carabuxiño para outras pallas cheo de frío, porque xa espera o carabuxiño. Ten cara meigosa de neve carmín, ten labios vermellos cal rosa de abril, mirada tan tenra, tan doce o rir, que crava na alma, crava sin ferir, crava sin ferir.